pois eu repasei e dixen, hombre, a ver se é que todos estamos preocupados por ese sector, e repasamos os programas electorais do Partido Popular e do Partido Socialista. E vos vou a contar unha anécdota. O Partido Popular ten un programa de 214 páxinas, creo non esquecerme, e adícalle a vos, ao vosso sector, tres páxinas. De 214, só tres páxinas adicadas á agricultura. E un di, bueno, vamos a ver se aí hai algunha proposta. Non hai ninguna proposta para vos, ninguna. E o Partido Socialista, que ten menos páxinas o programa, ten como 140 e poucas, adícalle dúas páxinas. E vos diredes, bueno, pero que lle adica o BNG? O BNG adicámoslle dúas grandes propostas para vos, porque pensamos que eso é a solución. Esquecime de falar de algo que tamén ten interés como anécdota, e é que mesmo a Comisión Europea recoñece que o reparto das axudas está tan mal que o 80% das axudas recaen no 20% das explotacións, como pode ser a Reina de Inglaterra ou a Duquesa de Alba. Pero dito eso, imos falar das dúas propostas que ten o BNG. Por suposto, sabedes que despois do ano 2014 moitas das explotacións gandeiras, moitas das explotacións que se adican ao leite van ver, lles vai ocurrir dúas cousas. Primeiro, van perder cuota e van ter que seguir pagando os préstamos que solicitaron para mercar cuota cando a cuota era imprescindible para poder producir. Por tanto, nos o que decimos é que se cree un fondo lácteo dotado de 150 millóns de euros para axudar a sufragar o endebedamento das explotacións que teñan continuidade, que vayan continuar e que, sin embargo, teñan que seguir pagando os préstamos de ter mercada a cuota. E, por último, tamén facemos outra proposta, e é que este sector ten que ter desgravacións e axudas fiscais e tamén nas cotizacións da Seguridade Social, porque cando os prezos caen e cando a xente perde riqueza e perde renda, ten que haber un sistema automático de desgravacións e de axudas fiscais na Seguridade Social para abaratar os custes e para axudar a que esas rendas non perdan máis do que xa perden polo propio mercado. Por iso, queridos amigas e amigos, o vosso problema pasa a ser un problema para o BNG e pasa a ser un problema para o noso país. Por iso, o 20 de novembro pedimos a vosa confianza e o vosso apoio, porque creemos que somos a forza útil que coa nosa presenza en Madrid podemos obrigar a que as negociacións con Europa e, por suposto, as decisións que tome o Goberno e o Estado español de reparto desas axudas da Comunidade da Unión Europea sexan máis favorables para o noso país. Moitas grazas e deixo vos con Guillermo. Alguén nos terá que explicar, e desde logo facelo, hai que explicarlo. Explicarnos por que o sector lácteo galego, por que os gandeiros galegos cobran precios polo leite máis baixos que a media estatal e europea. Alguén nos lo terá que explicar, porque non será, porque non podemos producir leite de calidade e por un precio inferior. Alguén nos terá que explicar por que non se dan, e eu digo así, por que non se dan axudas directas a un sector que en este momento sigue acogotado pola baixa de precios, pola suba dos costes, pola seca, etcétera, etcétera. Que me expliquen, que me expliquen por que se lle poden dar centos de miles de millóns á banca, que me expliquen por que se poden dar axudas ao sector do automóvil, e que nos expliquen entón por que non se lle pode dar a un sector estratégico como este. Que non explique. Será que vale máis un posto de traballo nunha fábrica de automóvil que no medio rural? Valerá cando menos o mismo. E, dende logo, nos terá que explicar a señora ministra, por certo, xa de Medio Ambiente, non? Empeza por aí, de Medio Ambiente Rural e Marino, nos terá que explicar o señor Juárez por que, frente a que está caendo, nin sinten, nin padecen, nin están, nin se lle esperan. Por eso falamos de política, de cambiar as políticas que se están facendo, porque a política o que determina que un sector poida ir mellor ou ir peor.
xa que a política, iso que nos din que toda a política é igual, ou que a política é mala, ou que a economía se move por si mesma, deso nada monada. Hai políticas ben diferentes. Volvo a decir, seguramente políticas ben diferentes en Francia, en Alemania, ou seguro que en Dinamarca. Ben diferentes. Polo tanto, nos reivindicamos a intervención pública dos mercados. Claro que sí, a intervención pública, políticas xustas, precios mínimos garantidos, axudas directas. E, dende logo, demandamos, ¿no?, outra actitude, outra diferente da dereita do señor Feijó, que, volvo a decir, nin sufre, nin padece frente a este desmoronamento. Porque tamén hai algún dato obxectivo. Chegar Núñez Feijó á Xunta e caer o precio do leite foi todo un. Non sei se foi casualidade, pero é un dato obxectivo. Polo tanto, política e o 20N na Galiza, eu teño vos que decir que efectivamente ou Partido Popular ou Bloque Nacionalista Galego. Miremolo como que iramos mirar. Polo tanto, ou Partido Popular e seguir deixando caer o sector agrogandeiro ou Bloque Nacionalista Galego e intentar tirar pa diante porque o podemos facer con outras políticas diferentes. É unha esencia, veño dicindo, que frente a esa marea azul, azul escura, quasi negra, dique de contención galego de esquerda, Bloque Nacionalista Galego, ¿no? Cambio de rumbo. Hoxe tive a ocasión de ver un estudio de opinión. Un estudio que nos di que 80% dos galegos e galegas consideran mala a situación económica de Galiza. Un estudio que nos di que perto do 60% dos galegos e galegas consideran negativa a xestión do goberno do señor Feijó. Pois se iso así, a única posibilidade de darlle a volta, de ir por un rumbo diferente, volvo a decir, é votar alternativo, votar galego, votar esquerda, votar Bloque Nacionalista Galego. E a eso vos animamos de aquí o 20N. O 20N a encher as urnas de voto nacionalista e nos o 21, desde logo, estaremos no mesmo sitio no que estamos, defendendo a este país, defendendo a súa maioría social, defendendo o dereito de Galiza a producir, a ter un sector agrogandeiro, vamos a utilizar as palabras do señor Rajoy, como Deus manda, como nos merecemos. Moitas grazas, ánimo e adiante co BNG.